Ola, moi bos días a todos e a todas. Somos Juan e Nereide e estamos xunto con nosos compañeiros na Radio Fábrica de Poetas da Bibliopoeta Díaz Castro de Guitiriz. Como recordaredes, o noso lema é un poema bonito e todo comeza cun sorriso. Agora, o noso compañeiro Diego vai nos ler unhas poesías sobre os gatos que se titulan Xogo e Empuxo. Xogo. A vida é un corredor feito para aventurar. Se queres curiosear, atopa unha abertura onde che entra a cabeza. E o seguinte poema titúlase Empuxo. Empuxo, un pouco, un pouco, un pouco máis. Outro pouco, outro pouco, outro pouco máis. Empuxo, o teu vaso acaba de esnaquizarse no chão. Agora vamos dar paso ao meu compañeiro Bruno, que vai ler unhas frases dun libro titulado Con pés de lá. Esta semana chegou-nos un libro a Radio Fábrica de Poetas. É un libro bastante curioso que se titula Con pés de lá, María Vieiro. Trátase dun libro que fala de expresións galegas. Vou vos ler un par delas, a ver se as conhecedes. Amoreas, refírese a cantidade. No 1 de dezembro de 2002 había un paraguas amoreas na Praza do Obradoiro, na manifestación de Nunca Máis. Andar coa cabeza nas nubes. Esta expresión trátase de estar distraída, confusa ou fora da realidade. Hai que andar coa cabeza nas nubes para non se lembrar de que estaba convidada á cena na casa da abuela. Agora o noso compañeiro Alberto vai nos ler unha versión dun poema de Paula Carballeira que se titula Parásita. Hai algo de admirar nas pulgas, na nosa dureza, no noso garre. Máis alá da ferida que che deixamos, non podes revelarte. Gustaríame saltar de corpo en corpo chupando a túa sangue. De contado, vanos informar do tempo Sara, Natalia e Ángel. Hoxe temos 0 mililitros de choiva e 11 km por hora de vento estimado, 10 graus estimados. Mañana verá 0 mililitros de choiva e 14 km de vento durante todo o día. Na ancha chaira, a chuvia chuvisca. Unha longa xeada ao terminar a xornada. O sol, unha raiola na terra, unha raiola no mar, un alumiño de luz, un alumiño de sol. Escoitades, ronca o sol, alá moi lonxe e as gaivotas voan tolas pola liña do horizonte. A continuación, Sandra e Carla contaránnos as actividades previstas no noso concello. A primeira actividade chamase Mente en Calma. A sesión vai de relaxación, meditación, autocuidado e moitas máis cousas. 10 sesións de 60 minutos os xoves ás 6:30 na Casa Baixa, os días de 16 a 30 de marzo. Exposición Tal e como éramos, na Casa Habanera. É unha exposición de 120 fotos antigas, ata o 31 de marzo. Un dos fotógrafos é Ramiro de Camuza. Vense ao mar que posúo o botín das piratas. Luz Campello, acompañada de Fé Núñez e Xosé Cascudo. O venres 10 de marzo na librería no Max. Grazas, ata aquí a nosa sección. Dende a radio, as nosas compañeiras Lorena e Paula continuarán cunha homenaxe aos nosos maiores. Hoxe, na Radio Fábrica de Poetas, queremos celebrar o cumpleanos de dúas persoas maiores, Pilar e Antonio. Perdón pelo retraso, tivemos moitos exames. Coñecédelos. No fermoso Pobo de Parga, unha mulleriña chamada Pilar, xunto co seu marido Ramiro, entre fío e fío soían traballar. Nunha xastrería non había outra igual. Coa súa pluma e a súa libretiña, entre libro e libro, na súa casiña, Antonio lía e formaba historias moi bonitiñas. E ata aquí o noso programa. Queremos agradecer o traballo da nosa técnica de son Nora Tomé. Vémonos o próximo día.